A deputación aproba a concesión de 100.000 euros para a construcción dun centro cultural en Piñor. Os concellos de Maside, San Amaro e Beade aproban de xeito definitivo os seus orzamentos para o 2022. O círculo de Podemos en Carballiño celebra que o goberno de coalición estenda a fibra ás zonas peor conectadas. Cultura e Turismo do Carballiño reúnen os representantes das comparsas e acordan animación de rúa moderada e trasladar o desfile o entroido de verán. Ola a todos, como están? Moi boa noite. Comezamos, como sempre, actualizando a situación da pandemia na nosa contorna. Como xa ven sendo unha tónica habitual, os novos contagios todavía presentan cifras preocupantes. Ainda así, os casos totais manteñen esa tendencia baixa, xa que o número de altas é superior. Por exemplo, xa a comunidade galega supera os 4.000 contagios novos nas últimas 24 horas e ourense supera os 500. A comunidade galega registra hoxe 4.586 contagios novos. O número de casos activos descende hoxe ata os 60.720. A ocupación das camas dos hospitais tamén ascende hoxe. Do total de pacientes positivos en Galicia, 41 están na UCI, 3 menos ca onte, e 663 en unidades de hospitalización, 21 máis ca onte. A área sanitaria de Ourense Berín e o barco de Valdeorras registra hoxe 529 contagios novos. E restando as altas, os casos totais baixan hoxe ata os 6.129. Os hospitais hoxe presentan 89 persoas hospitalizadas en planta, dúas máis ca onte, e a UCI reduce a súa ocupación nunha persoa ata os tres ingresados. O Concello de Ribadavia baixa hoxe dous casos ata os 87 contaxiados. Avión mantén 54 casos. Leiro baixa 5 casos ata os 31 contaxios. Arnoia baixa 3 casos ata os 17 positivos. Caravalleda de Avia baixa un caso ata os 14. Castrelo de Miño sobe un caso ata os 12 positivos. E Cortegada baixa dous casos ata os 9. Mesma cifra Camelón. Zenye mantén seis casos, Sebeade mantén catro casos. E ademais, recordamos xes que maña mércores celebrarase de novo un cribado poboacional no Carballiño. Trátase de novo dese formato con autoinscripción. Todavía se poden apuntar. O Sergas abriu onte a inscripción para pedir cita nos cribados que se realizarán maña mércores no Carballiño no Auditorio Municipal Manuel María e o xoves en Allariz na Praza de Abastos. Ambos serán de tres e media a oito e media da tarde. Para poder conseguir a súa cita, ainda poden facelo no enlace da página coronavirus.sergas.gal barra cribado barra registro. A cita de confirmación enviarás en unha mensaxe telefónica ou SMS. E pasamos agora á actualidade municipal. Neste caso, a Deputación de Ourense outorga 100.000 euros dentro da súa cooperación cos Concellos a Piñor. Neste caso, destinado á creación do seu Centro Cultural Novo. A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense, reunida por vía telemática baixo a presidencia de Manuel Baltar, aprobou a concesión de máis de 460.000 euros en subvencións para iniciativas de emprendemento e cooperación cos concellos. Na cooperación cos concellos, outorgaron 100.000 euros para a construción dun centro cultural en Piñor. Recordamos que no pasado mes de outubro, a Conselleira de Infraestructuras e Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, visitaba o Concello para asinar o convenio de colaboración para esta construcción, moi necesaria para os veciños do municipio. O convenio para a construcción de un centro multiusos aquí no Concello de Piñor, con unha inversión de 513.000 euros, subvencionada por a Xunta ao 70%, e o 30% subvencionado por o, bueno, a aportación do Concello, subvencionado por a Diputación Provincial tamén. É un centro cultural que vai a estar ubicado no, no povo do Arenteiro, ao lado do, na mesma parcela onde se vai a construir un albergue, un albergue de peregrinos, Eh, esperamos que este construído ou debe estar construído a finales do 2022 o cal lle dou as gracias á conselleira por a aportación que fai deste de, de diñeiro e tamén a Diputación Provincial A conselleira destacaba daquela a importancia desta colaboración entre administracións e do que suporá a creación deste espazo para o crecemento dos municipios do rural. Seguimos apostando polos concellos, seguimos coordinándonos entre as distintas administracións con un fin e ese fin é es seguir dando servicios aos veciños e as veciñas do rural galego. Neste caso apostamos por humanizar espacios e tamén por construir espacios que teñan como objetivo eh, pois, eses edificios que serán construídos con os materiais propios da zona e tamén seguindo esa guía eh, de cores que farán máis fermoso un piñor que disporá de espacios a finais do ano 2022 eh de distintos ámbitos, tanto pois de de carácter educativo para poder realizar eh cursos neste centro como de de carácter eh cultural para que a poboación eh poida dispoñer de actividades ao longo de todo o ano. E ademais, o círculo de Podemos no Carballiño alegrase de que grazas a ese goberno de coalición estatal se pudese executar ese estendemento da fibra de a conexión a internet para esas zonas do Concello do Carballiño máis difíciles de acceder a ela. Piden ademais unha lista de cales serán as rúas que contarán con ela. O Círculo de Podemos do Carballiño valorou moi positivamente o investimento do goberno de coalición para levar a fibra ás zonas peor conectadas do Concello do Carballiño a través do programa único de universalización de infraestructuras digitais para cohesión. A formación ven de registrar unha petición para que o Concello clarifique as rúas nas que a empresa telefónica levará a cabo esta intervención de maneira coordinada co Goberno do Estado o ano pasado, a mediados, a mediados de ano aproximadamente, eh, se aprobaba por, no goberno estatal, no, no goberno de coalición, se aprobaba pois, un programa denominado Único Banda Ancha, dirigido a operadores de comunicacións co objetivo, eh, precisamente de conseguir o despregue de infraestructuras de banda ancha de alta velocidade, que podían ir desde un mínimo de 300 MB por segundo hasta a uh, 1.000 GB por segundo. Este programa, pois, o que buscaba sería pois pues canalizar unha das principais inversións do plan de recuperación, transformación e resiliencia na área de conectividade eh, digital para que eh, achegase o a banda ancha o 100% da, da poboación. Por ese primeiro momento se aprobaron, me parece que eran aproximadamente 4.000 millóns de euros para estender esta conectividade. Bueno, pois, pues, eh, se ha aprobado ese proxecto, Eh, eh, as, as, as primeras, a primeira línea orzamentaria que se destinaba para os primeiros lotes, que eran 52 lotes, eran de uns 250 millóns de euros. Estes lotes eh, seguirían pois, co programa anterior, no, no, no que iba enfocado, que era a extensión de banda ancha que se dominaba PEVA NGA, eh, se buscaban a línea justamente de chegar a toda a poboación. No caso de que haxa zonas que non estean contempladas no programa do goberno, podemos pedir ao goberno local que busque solucións paralelas ao plan único, co fin de que toda a veciñanza poida desfrutar da conexión a internet independentemente de que viva no centro ou no rural. Bueno, eh, a nos nos parece, desde o Círculo de Podemos do Carveño, nos parece unha boa nova, que podamos eh, disponer destes medios, destes cartos para poder facer as acometidas tan necesarias para poder digitalizar todo o noso entorno. A pandemia puxe unha evidencia que en non todos os sitios do rural se, se podía chegar perfectamente co tema de internet para poder, pois, os cativos poder acceder á educación ou os máis maiores teletraballar a distancia. Entonces nos entendemos que esta é unha boa, unha boa nova e nos gustaría saber eh, por parte do alcalde do Concello de Carballiño eh, que empresa operadora de telecomunicacións está levando a cabo, se si se está levando ou se si se levarán, as acometidas e traballos precisos para dar concreción ás directrices e as medidas recollidas no plan único de banda ancha, conseguindo así chegar coa digitalización, cun co despliegue de infraestructuras total, ao 100% da veciñanza da comarca do Carballiño e máis eh, incidindo sobre todo eh, nas parroquias do noso rural. E ademais, hoxe quedaron aprobados de xeito definitivos os orzamentos dos Concellos de Maside, San Amaro e B.A.D. Todos eles xa foran levados a pleno e aprobados inicialmente, sen recibir ninguna alegación. Como cada comezo de ano, os Concellos levan a pleno a súa proposta de orzamentos para o exercicio correspondente. Neste caso, aprobouse de xeito definitivo o de Maside, San Amaro e Beade. No caso de Maside ascende o de bandito orzamento tanto en gastos como en ingresos a contía de 2.111.750 euros. Del espreto dun de millón de euros, 910.000 correspondense a gastos de persoal. Os investimentos reais ascenden a 428.500 euros. No caso de San Amaro, dito orzamento ascende tanto en gastos como en ingresos a contía de 873.100 euros. En gastos de personal, o Concello inviste 150.600 euros e os investimentos reais ascenden a 70.890 euros. No caso de B.A.D., a contía será de 746.800 euros con 0 céntimos. Este Concello inviste en gastos de perso al 129.000 euros e as inversións ascenderán a 457.300 euros. E ademais, o Tanatorio Veracruz ofrecerá dous cursos de tanatopraxia para todos aqueles interesados. Terán lugar dende o día 3 de febreiro ata o día 9. Damos de máis información a continuación. A partir do día 3 de febreiro e ata o día 9, nas instalacións do Tanatorio Veracruz, terán lugar dous cursos de tanatopraxia, cunha duración de 28 e 24 horas, impartidos polo Centro de Formación AION. A tanatopraxia é o conxunto de prácticas que se realizan sobre un cadáver, desenvolvendo e aplicando métodos tanto para a súa higienización, conservación, embalsamento, restauración, reconstrucción e coidado estético do cadáver, como tamén para o soporte da súa presentación. O proceso realizarase de acordo cas normas higiénico-sanitarias, realizando as extraccións solicitadas e respeitando os diferentes ritos religiosos. Para obter máis información, poden facelo no teléfono 627 95 35 20. Ademais, onte luns pola tarde, os concelleiros de Cultura e Turismo do Carballiño reuníanse co representantes das comparsas para decidir como se realizará o entroido deste ano. A conclusión foi que este ano haverá apenas un pequeno desfile de charangas acompañados de todo aquel que queira desfilar e pasalo ben. A pesar diso, o desfile de concurso de comparsas será trasladado ao entroido de verán, que será potenciado e para cando se espera que a situación sanitaria sexa mellor. Onteluns pola tarde, tivo lugar a reunión dos Concelleiros de Cultura Diego Fernández e Turismo Manuel Dacal, co representantes das comparsas, para analizar a posible celebración do entroido. Dendo Concello agradecen a resposta xa que acudiron todos os que son habituais do desfile. O acordo xeralizado foi que os desfiles tradicionais con concurso serán trasladados ao entroido de verán. Bueno, a verdade é que foi unha reunión moi frutífera, temos que agradecer primeiro pois, o esforzo que fixeron que estuveron todas as que desfilan habitualmente pois, aquí no entroido do Carballiño, eh, todos coincidimos pois, na dificultade que supoñía eh, o protocolo que, que realizou a xunta en canto o entroido, eh, a, a imposibilidade de, de poder controlar a, a xente pois, eh, nun día tan multitudinario como é o o do desfile do martes, e por tanto tanto o desfile do martes como o desfile do domingo da cachucha, pois o acordo foi que se celebre no entroido de verán. Eh, xa acordamos tamén pois un pouquiño pois ter unha reunión para perfilar eh eh como vai transcurrir esa xornada. No que respecta ao entroido deste inverno, farase un pasarrúas máis reducido, a título individual, que acompañará as charangas para facer unha animación de rúa controlada, sen concurso e sen carrozas como é habitual. A, a, a celebración do de entroido deste eh, 2022 pois eh, a idea vai ser pois, eh, que se faga pois, a título individual dentro das propias comparsas tamén van animar a, a súa xente pois, a que participe dentro do Concello tamén se vai a levar unha animación musical de forma itinerante cumplindo tamén pois, co, co, co protocolo vixente e polo tanto pois, entroido vai non haber non, o, o que non vai haber vai ser o desfile tradicional Nos próximos días anunciarase a programación festiva, que será sobre todo de animación humorística e musical en espazos abertos, pedindo ademais a cooperación para que todo se controlado. En canto á celebración do domingo de Cachucha, reuniránse tamén nos próximos días ca hostalaría para contar ca súa opinión para a celebración eh a hora nestes días, pues eh xa vamos a a presentar pues un poquinho pues, a programación, eh, en principio, como digo, pois pues, eh vai haber bastante animación musical de rúa, eh todo con espectáculos pois pues, itinerantes, eh eh e eh, bueno, animar a xente tamén a que participe, unha festa pues que que se necesita porque é unha festa pois pues, que que a xente pues, nos aporta moito humor, nos aporta diversión, tamén unha festa nosa, eh dende logo pois pues, eh, que seguramente vai vivir ben para que a xente pois, eh, poda esquecer un poquinho pois, esta situación que estamos a pasar, a, a mellorar pois, a, o ánimo, e, dende logo, pois, eh, tamén agardamos pois, que se faga dunha forma tranquila como está a transcurrir pois, un poquinho pois, eh, estas xornadas que, que venen impostas pois, polos casos e que as restriccións que contamos. Respecto á xornada da cachucha, pois, eh, vamos a convocar a, a hostelería, pois, tamén igual que fixamos cos cos colectivos das comparsas para tamén pois eh, eh, dialogar e, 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 chegar pois tamén pois a un acordo para que se vexen beneficiados eles, que un cumplindo sempre pois a normativa vixente. O modelo definitivo pois se verá consensuado co co costelería, pero nós dende logo pois seguramente en Carballiño pois a xente veña a comer a cachucha e, e poda disfrutar por dese manxar que que o que eh, nos últimos anos deu un paso adiante, penso importante nese domingo de piñata, eh, que pues, favorece pues, tamén a moitísima comercio local, eh, tamén a moitísima xente, obviamente, tamén non fai nas na súas vivendas, pero en Carbeño temos a sorte de contar pues, con os floreteros, con os carnicerías, eh, eh, con un comercio local de moitísima calidade, que sen dúbida tamén é algo que nos dá un valor engadido eh, para, para ese plato tan importante como é a cachucha e o cocido que acompaña. pasamos agora ao Ribeiro. Ribadavia oferta tres prazas para a súa residencia de maiores, que é un servizo gratuito do Concello. A Casa do Maior é un novo servizo que botou a andar a comezos do ano e no cal ainda quedan tres prazas por cubrir. A previsión é que estas prazas vayanse movendo, xa que moitas persoas usuarias pasan co tempo para ser usuarias de residencias de maiores, polo que as prazas da Casa do Maior son moi dinámicas. Funciona das 8 da mañá ás 4 da tarde e ofrece servizo de catering. Ademais, dende o Concello realizanse tarefas de información e tramitación para todos os veciños interesados en solicitar unha praza. A ubicación da Casa do Mayor é no Complexo Educativo da Alameda de Rivadavia, a carón da Escola Infantil Galiña Azul. ademais, hoxe día 1 de febreiro é o día do ano novo chino, que ademais este ano homenaxea o tigre de auga. Esta data é a festividade máis relevante do calendario chino, coñecida como a festa da primavera ou ano novo lunar. Esta celebración conmemora os antepasados na unión familiar, desexa os mellores augurios, fortuna, boa sorte e afasta os malos espíritus no ano que comeza. O ano novo chino iníciase na segunda lúa nova despois do solsticio de inverno. O ano 2022 é o ano do tigre de auga, símbolo de forza e valentía. Moitos utilizan a imaxe do tigre en zapatos ou sombreiros como símbolo de boa sorte. En canto a previsión meteorolóxica para maña Mercores, os ceos seguirán solleiros, cunha situación de estabilidade que nos abandonará de cara aos xoves, traendo nubes e inestabilidade, ainda que sen previsión de choiva. No Carballiño as temperaturas estarán baixas en un grado negativo de mínima e máximas nos daza 8. Na capital do Ribeiro, mesma situación, con temperaturas mínimas en un grado e máximas de daza 9. Ademais, o balance de xaneiro deixa en Galicia un mes con un período máis seco da última década, con máis de 20 días contínuos anticiclónicos. En Ourense registraronse tres días de choiva, cando o habitual é de 11. As choivas foron un 64% por debaixo do valor climático normal, e hai que remontarse aos primeiros meses de 2017 e 2012 para topar un precedente similar. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se o prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para esta noite é a de Lola Campos, na Rúa Calvos Otelo número 16. Nos volvemos de novo mañá con máis información. Pasen moi boa noite. A Deputación aproba a concesión de 100.000 euros para a construcción dun centro cultural en Piñor. Os Concellos de Maside, San Amaro e Beade aproban de xeito definitivo os seus orzamentos para o 2022. O Círculo de Podemos en Carballiño celebra que o Goberno de Coalición estenda a fibra ás zonas peor conectadas. Cultura e Turismo do Carballiño reúnen os representantes das comparsas e acordan animación de rúa moderada e trasladar o desfile o entroido de verano.